O presidente da Deputación e alcaldesa de Lugo abriron paso os primeiros ciclistas en estrear o carril bici do Paseo do Rato. Un variado grupo de deportistas do cidade de Lugo participaron na posta en marcha do novo servizo que pon en valor este espazo verde da cidade a carón do río Miño. Vai a darlle un valor e amplía as posibilidades de ocio e do deporte que ofrece este espacio público aquí ao largo do río Rato para as veciñas de Lugo e tamén, porque isto non é exclusivo dos veciños de Lugo, para os veciños do conxunto da provincia. A apertura do novo servizo fixose efectiva con este momento. A asinatura da acta da recepción de obra que realizaron técnicos da institución provincial e do Concello. O acto a que existiron tamén outros deputados provinciais e concelleiros tivo lugar no quilómetro cero do carril que parte da Ponte da Tolda e remata na Pontella Nova. Algo máis de 2,5 kilómetros de traxecto e un investimento provincial superior aos 500.000 euros. Significa apostar por novas fórmulas de mobilidade, por incentivar o respeto entre os ciclistas e os peóns, pois son xeito de facer cidade tamén e facer provincia. O novo servizo ven a completar xunto ao alumeado do paseo a aposta do ente provincial por este parque público, polo que pasan a diario moitos lucenses. Contribuye pois, a acercar ao río, en este caso Rato, pero eses dous elementos vertebradores como son o río Rato e o río Miño, a cidade que sexan pois, elementos vivos, dinámicos, elementos integradores da nosa cidade. A rexedora non dubidou en subirse a unha bicicleta para rodar polo novo pavimento. Destacou que esta forma de mobilidade pola cidade fomenta prácticas saudables e respecto polo medio ambiente, uns valores que están a promover conxuntamente ambas institucións. O modelo de cidade que ten Lugo, con esa cidade amable, integradora, sostible, que estamos proxectando en todo o territorio. A apertura do carril súmase a senda ciclista de 14 kilómetros que o Concello está proxectar dentro do programa Muramiñai e que unirá 8 barrios da capital.